un intento por parte da Marea sacarlle 1 millón de euros, porque as emendas consisten en sacar dun lado para poñelas noutro, non? A Marea saca 1 millón de euros ao CISTEC para o plan de loita contra a fraude fiscal. Bueno, eu podo recordarlle, porque eu creo que é importante, que estamos incrementando notablemente con plans específicos de loita contra a fraude en sentido xeral, tanto en millora da información aos contribuintes, como en mellora da xestión, como no que a propia labor inspectora e persecutora. Estamos tendo uns bons resultados. Este ano hai uns ingresos previstos de 20 millóns de euros na loita contra a fraude, que certamente no que a loita contra a fraude en cifras son pequenas comparado coas cifras que estimamos de fraude fiscal na economía galega, porque hai que ter en conta que estamos falando da fraude nos impostos cedidos, non? Estamos falando no imposto do patrimonio, no imposto de sucesións, nos impostos de transmisións patrimoniais e algunhas tasas sobre o xogo, etc. Por lo tanto, estamos de acordo con ese objetivo. Sin embargo, eu quero destacar, porque non deixa de ter a súa curiosidade, que a partida que se minora pola Marea do CISTEC, entre outras cousas, é para pagar o mantemento e actualización do programa que utiliza a Consellería de Facenda a través da Triga para loitar contra a fraude fiscal. Entón, está ben decir que hai que loitar contra a fraude fiscal, pero tamén, mellor non sei, podían buscar así os fondos noutro lado que non foran a propia fraude fiscal, porque estamos dicindo que vamos a financiar a loita contra a fraude fiscal sacándolle cartos ao mecanismo tecnolóxico co que se loita contra a fraude fiscal. En relación